Atopámonos hoxe aquí na igrexa de Mourente para rendirlle a derradeira homaxe ao noso amigo e compañeiro Alejo Boal. Nesta data, 27 de setembro de 1989, despedímonos do que hai uns 50 anos fundou a agrupación folclórica Os Alegres. Ao longo da súa vida, este home amosou un rexo espírito de loita que o levou a enfrentarse á enfermidade con folgos e valentía. Non é doado ver como os nosos seres queridos queren agasallarnos nunha situación da que se coñece o tráxico final. Foi unha dura proba para Alejo que en ningún momento rendiuse á dor. Aqueles que durante anos e anos viviron ao seu carón, compartindo ledicia e tristura, serán sempre a imaxe do compañeiro de contos antigos, de historias cheas de ingenio e humor.